Nas próximas semanas, unha vez obtido o respaldo unánime da Corporación Provincial, asinarase o convenio entre a Deputación da Coruña e o Concello de Ribeira. O orzamento necesario ascende a uns 375.000 euros, dos que o 80% serán sufragados polo ente provincial e a cantidade restante asumida con cargo ás arcas municipais. A nova foi valorada de xeito satisfactorio polo alcalde Manuel Ruiz, xa que permitirá poder facer fronte ao financiamento do equipamento escénico do novo auditorio municipal. Aproveitou ademais a ocasión para responderlle ao BNG pola denuncia sobre os sobrecustes da actuación, acusándoos de querer facer demagoxia con esta obra. É verdad que se empezou con uns cartos que tiñan que ver con un concurso de ideas, evidentemente xa se veu que cando se fai o proxecto pois que valía máis, e posteriormente quen pon o precio é o mercado. A partir de aí pois veuse que os cartos eran insuficientes, hubo un acordo plenario, e ese acordo plenario ratificou o coste do que é o auditorio con unha sola condición, que era que en caso de que por algunha razón pois sobre aquel precio se excedera, pois que tiñan que ser con fondos que non foran do Concello. En estes momentos estamos en unha inversión importantísima no que o Concello só pon o 20%. Ruiz foi máis alá e pregúntalle aos nacionalistas se a obra se axusta ou non ás necesidades actuais do municipio. Era necesario un auditorio en Ribeira, necesitábamos un auditorio. Home, se somos o único concello de máis de 15.000 habitantes que non ten nin tan siquera un auditorio para 300 personas, a resposta é que sí. Os auditorios que se están facendo valen eses cartos, é dicir, o que se está facendo en Marín ou que se fixo no Grove das mesmas características, pois incluso valen máis en algún dos casos. Polo tanto, estamos cumplindo o que o mercado impón e, sobre todo, cumplindo e cubrindo unha necesidade que o Concello tiña.